Durante a súa visita a Ribeira, o conselleiro de Educación respondeu tamén ás críticas formuladas polo BNG sobre os recortes no Colexio de Palmeira e no IES número 1. Román Rodríguez aclarou que o persoal e as unidades asignadas a cada centro dependen das súas necesidades e o número de alumnos este ano experimentou unha importante baixada tanto infantil como en primaria. Todos os anos os servizos técnicos de inspección o que plantexan é unha adecuación dos recursos ás necesidades e non hai que esquecer unha variable fundamental que é a demografía. Galicia ten este ano, por desgracia, en torno a 7.600 alumnos menos en infantil e primaria. Eso deba que, tanto en infantil como en primaria, como é o caso, pois se vayan facendo, de algún xeito, pois retoquen nas plantillas en función das necesidades. En todo caso, sempre se cumpren as necesidades educativas docentes que se fixan a través dos servicios de inspección. Pola contra, destacou o incremento da oferta educativa na formación profesional, coa posta en marcha de 6 novos ciclos no Barbanza que suporán 100 de novas prazas. Nesta comarca, por exemplo, en formación profesional, se vai incrementar notablemente a oferta educativa. De feito, neste curso académico, vai haber 6 ciclos novos de FP dual, aproximadamente 100 prazas, non? 4 absolutamente novos e 2 ciclos que duplican os grupos respecto ao curso anterior, co cual se incrementa a oferta educativa para dar resposta ás necesidades educativas.